Son Joan, vin a Galiza hai 2 anos cun contrato para facer a miña tese de doutoramento. Son catalán. En realidad estou como un pouco canso dos análisis en términos como de identidade, como oi, que riquiño estudar galego, tens que comprender a xente coa que vas a vivir. Evidentemente teño esta sensibilidade pola diversidade cultural e demais. Ven de serie cando estudias antropoloxía e sabes os procesos de colonialismo e como funciona o mundo. Pero quizáis tamén precisamente por eso penso que o análisis de por que as persoas teñen que aprender galego ten que ser en términos de poder e hexemonía. España é como un estado cunha lógica totalmente centralista, cunha lógica de homoxeinizar as poboacións a través dos aparatos do estado, dos medios de comunicación de masas. E se fai falta tamén dos medios represivos e da policía, que en Cataluña ben o sabemos. Teño conciencia do que pasa en Galicia, esa idea do bilingüismo e de buscar conflictividade social nun lugar onde non hai, e aprendo galego pois como unha forma de contrahexemónica para, non sei, para reproducir unha cultura nun contorno de globalización cultural, tamén para poder dar a miña docencia en galego, xa que entendo que calquera funcionario debería saber o galego, que é unha cosa que na universidade hoxendía non se exixe. Hai moitos profesores que siguen a facer as clases en castelán, e non sei tamén porque penso que a sumisión do galego é total, o sea, a absorción por parte do castelán é completa. Entón eu penso que o galego se ten tamén que defender nas institucións, tamén porque, a diferencia do catalán, a súa valoración social é máis baixa, ¿no? Se precisa conquistar determinados aparatos de comunicación mesmo, como a voz, para darle visibilidade, ¿no?